Olá, pessoal, estou muito feliz, mas muito feliz mesmo de estar aqui hoje, aqui em Campinas. Aqui do meu lado, nada mais, nada menos que o Rubens Simeon, um trompetista virtuoso, trompetista fantástico, né? É, um dos melhores trompetistas do mundo. Em primeiro lugar, eu gostaria muito de agradecer ao Clóvis Beltrame pela oportunidade, pelo contato, ao Eliel Blay, que cedeu o espaço aqui para a gente poder bater um papo. Bom, eu não preciso falar que eu estou um pouquinho nervoso, estou do lado desse absurdo aqui, desse fenômeno do trompete, mas ele é uma pessoa maravilhosa. Tive a oportunidade de assistir o Masterclass com ele, foi fantástico o Masterclass dele, e ele topou bater um papo comigo, né? Conversar um pouquinho, ter uma conversa de trompetista comigo. Rubem, muito obrigado de você ter aceito. Obrigado a ti por a entrevista e por ajudar-me em todo momento na Masterclass. Muito obrigado. Imagina, que é isso. Prazer é meu. Rubem, eu sempre começo esse quadro, Conversa com o Trompetista, né, perguntando como tudo começou. Como foi seu contato com o trompete? Pois, tudo começou como um jogo. O meu pai, como te disse antes, era ex-trompetista, é maestro e professor na Espanha de um conservatório, é maestro de trompeta. Y yo realmente empecé 6 años con el violonchelo. Oh. Mas tengo que decirte que era muy, muy malo tocando o violonchelo. Bueno, escuchaba a mi padre, tocar en casa. Y realmente cuando tú escuchas un instrumento que te llama la atención y que gustas, realmente lo sabes la primera vez que lo escuchas. Yo escuchaba a mi padre, yo pensaba, yo quiero tocar eso. Mas mi padre, como son 3 hermanos, son 3 profesores de trompeta, xa era demasiada trompeta na familia, xa era moita Seu trompeta. Seu pai máis 2? Meu pai e máis 2 irmáns son trompetistas. Uau. E xa era moita trompeta. Está explicado. Entonces o meu pai intentou que eu tocara o chelo, mas non tuvo moito éxito porque a mí realmente o que me chamaba era a trompeta. E bueno, eu as primeiras veces que estudia trompeta era sin que meu pai o supiera, a escondidas, un pouquinho a escondidas. E un día le dixo ao meu pai: escoítame, como estou tocando a trompeta. Si tú quixeres, non sigo, mas dame a oportunidade de que me escoites. Eu toquei para él, gustou moito, me dijo: a verdade é que non te podo prohibir que toques a trompeta. E ali xa empecéi todos os días a estudiar da miña vida hasta hoxe. Con quantos anos você começou, Rubén? Eu estuve aos 6 o violonchelo e aos 7 a trompeta. 7 anos? 7 anos a trompeta. E quantas horas por dia você estudava, dos 7 anos até? Até agora. Mínimo 3 horas e o normal era 4 horas. Poxa. Desde os 7 anos. Muito, muito tempo. E seu pai foi seu primeiro professor? O primeiro é o único, o que mais me ha aportado na minha vida. É verdade que he passado durante 2 anos em casa de Maurice André, distintos professores, mas o profesor que ha estado continuo toda a miña vida exigiéndome ese traballo o meu pai, estou super agradecido. Como é o nome do seu pai? José. En brasileiro, José. Portugués. José. Ok. Que maravilha. Fantástico, maravilha. Rubem, então você teve o privilégio de estudar com uma lenda do trompete, o Maurice André. Conta um pouquinho pra gente como foi essa experiência. A experiência foi que no ano 2006 eu fui a concursar a um concurso que havia em Paris, que era o concurso Maurice André, que daquela era o concurso mais importante de trompeta do mundo. Havia centos e centos de participantes. E bueno, eu tenía 14, 15 anos, fui a concursar. Eu nunca pensaba que iba a pasar ni da primeira fase porque era un concurso top, era o maior concurso do mundo. Eu era moi noviño, entonces eu pensaba que iba un poquinho a concursar e xa está. Mas fui pasando rondas e cheguei a final e finalmente pois fiquei impresionado, moito feliz porque quedei segundo no que era o mellor concurso do mundo. Ficou o primeiro premio, ganou Pacho Flores. Gran Pacho Flores, amigo meu. O segundo quedé eu, o terceiro quedou francés e o cuarto quedou un amigo tamén español.
E bueno, pues aí acabar o concurso, pois o Boris Andrés xunto a miña, vino a xunto da miña nai e do e miña, porque meu pai non pudo asistir, e me dixo que el quería darme clase todos os sábados en San Juan de Luz, en Francia, en Biarritz. E así foi. Foi dito, cada dous sábados, eu moraba en Valencia, vivía en Valencia, facía Valencia, Francia, para ir a estudiar con Maurice André cada dous sábados, e dábamos clase toda a mañá, e logo nos íbamos a comer marisco, marisco, productos do mar, marisco, ao porto de Fadalí, de Francia, de Biarritz, e la verdad que foi a experiencia máis grande da miña vida estudiar con el trompetista máis grande que ha habido dentro do meu estilo, que o clásico é un popular, é o máis grande que ha habido, é unha ilusión, a ilusión máis grande da miña vida. É o trompetista que máis he admirado desde pequeno, obviamente junto con Arturo Sandoval, Rafael Méndez, mas os primeiros casetes que tuve foi de Arturo Sandoval. Foi de Maurice André. Logo chegou Arturo Sandoval, mas o primeiro que conocí foi fui a Maurice André porque era a ilusión do meu pai tamén, dos meus tíos, do meu avó. Na miña familia tenían moitos casetes de Maurice André. E logo eu xa descubría Arturo Sandoval e agora mesmo pues, son as dous influencias máis grandes que me gustan. Como eran as súas clases con Maurice André? As miñas clases con Maurice André me acostumaba a estar moito encima da musicalidade. El me insistía moito na musicalidade. Técnicamente el axaba que tenía todo ben colocado, todo, non había ningún problema, mas sí que é verdade que cando eu cheguei a junto de Maurice André eu tocaba música moi plana. El me dio un cambio moi grande na miña maneira de pensar o tocar a musicalidade e estarei sempre agradecido toda a miña vida a el, porque agora toco o son da trompeta e o transmitir dunha maneira distinta a como eu tocaba hasta que cheguei a súa casa. Rubén, a gente conversou isso no Masterclass, mas eu acho que as pessoas que estão assistindo vão ter curiosidade de saber. Quando você foi estudar com Maurice André, Maurice André não precisou mexer em nada em você, tecnicamente? Não. Não, você já estava tudo... Estava tudo bem porque, como que decía antes, meu pai passou muitas horas de pequeno deixando-me todo perfeito em cima e que estudiara. Então, tecnicamente, meu pai, estou super agradecido porque me deixou todo moi ben, estudiaba moita técnica, mas había aspectos como a musicalidade que Maurice André me cambiou. Fantástico. Vamos fazer mais uma pergunta para você. Eu quero perguntar para você agora sobre... pergunta surpresa, vai ter que responder assim. Listo. Rubén, eu sou seu fã, assisto seus vídeos no YouTube. Ok. E já faz um tempinho já. Que as pessoas postam vídeos de você tocando. Tá? E tem um vídeo lá que eu acho que você tem 11 anos e está tocando Carnaval de Veneza. Ok. Você consegue descrever para a gente como é que foi esse concerto? Como é que foi a preparação para esse concerto? A preparação, na verdade, é que não foi nada distinto. A mim, desde pequenino, me gustou sempre o Carnaval de Venecia e acho que foi das primeiras pezas que empecé a montar na miña carreira de trompeta. E, bueno, ese concerto en España é moi famoso porque é o día de Natal. É retransmitido en toda España por televisión española, por a televisión principal. E, bueno, era o concierto máis importante do ano e me dieron a oportunidade e contactaron comigo para tocar o Carnaval de Venecia con apenas 11 anos e fiquei moi feliz, mas a preparación non foi nada especial porque eu xa estudiaba moitas horas desde os 7 anos e estudiaba moito carnaval e estudiaba moitas cousas. Simplemente era ali, foi a tocar un día máis porque eu tenía tanto estudio que era algo normal para mí xa. Levaba desde os 7 anos sempre tocando diante de moita xente, sempre cousas moi difíciles. Entonces foi moito especial, moi bonito, mas foi a preparación non foi gran cousa, foi un día máis. Maravilha. E hoje você segue, quando você não está viajando, você segue estudando de duas a quatro horas por dia? Sim, sempre que posso.
E cando estou de viaxe tengo que buscarme a vida para estudiar como sexa, nos hoteles, en alguna cabina, ou a trompeta é un instrumento que non podes deixar de estudiar ningún día, porque senón pasa factura. Bueno, al final a veces é un pouco difícil buscar os lugares onde podes estudiar máis pronto. A veces nos hoteles, con sordina, como se pode, máis... Ben, non me podo quejar e sobre todo super agradecido a Dios porque este todo a correr tamén, traballar no na profesión que te gusta e sinceramente unha profesión tan bonita como é a trompeta, poder viaxar, conocer gente como a ti que me das esta oportunidade de tocar en tantos países, tantos auditorios bonitos, de facer tantos amigos, a verdad é que algo que estou agradecido a Dios, en o meu pensamento agora está o seguir moitos anos facendo estes viaxes, estes concertos e ampliar máis a miña carreira. Ó, antes da gente finalizar, esse aqui é um canal de trompetista. Olé. Então, você pode nos dar algumas dicas de trompete? Eu assisti o seu masterclass, achei incrível, concordo com tudo que você falou, mas você pode falar o que é importante da gente estudar? Acho que é importante estudar a flexibilidade. A flexibilidade é a parte da trompeta. As posiciones fijas é a parte da trompeta que máis estudiou eu na miña vida. Obviamente tens que traballar a técnica, a afinación, mas na flexibilidade me dá para traballar todo. Me dá para traballar os primeiros picados, a afinación, o teu límite no piano, que eu estudio todo, o meu estudio é en dúas pés, en piano, porque acho que o forte o ten todo o mundo, mas piano non o ten todo o mundo. Você pode mostrar pra gente, Rubi? Só? Uh-huh. Olha aí, hein? Eu sempre estudio este tipo de cousas en piano. E todos, cousiñas así, sempre sufrindo, non? No máximo piano. E sobre todo na trompeta non hai magia, ti tens que estudiar todos os días, as túas horas, e pouco a pouco vas a ir resultados, pero sempre sabendo como estudiar. E flexibilidade, técnica, primeiros ataques, temos que tocar un bocadinho de todo. Sim. Rubi, agora, antes de você deixar uma mensagem final, uh-huh, ainda como é um canal de trompetista, me impressionou muito você falar do seu bocal, do tempo que você toca com o mesmo vocal e do instrumento. Uh-huh. Você pode repetir isso pra gente? Sim, eu o que dixe antes é que eu levo tocando a mesma trompeta 12 anos, toda a minha vida, o mesmo vocal toda a minha vida, as mesmas trompetas toda a minha vida, e, bom, é achado que sempre que a ti algo te vai ben, por que mudar, não? Hai moita xente que a veces é algo máis psicológico realmente, porque eu recibo centos de mensaxes na net, na página web, no Facebook, en todos, de con que vocal usas tú, que vocal me aconsejas, e eu non podo aconsejar ninguno, cada persona é distinta, cada persona ten que ver o que le va bien, mas cando ele encontra algo que le va bien, que este toda a vida así, porque si cada 2x3 está cambiando e probando, nunca vai a conseguir o seu punto máis estable. Você tem algum tipo de parceria com a FITS? Sim, eles me representam. Ah, sim? Eu posso mostrar o trompete? Sim. Olha, lindo, hein? Aqui. Tá. Ó, tô segurando o trompete do Rubem Simeão. Maravilha. Rubem, ó, eu quero agradecer imensamente. Você é uma pessoa muito simpática. Ok, obrigado. Muito simples. Ó, o Eliel tá aqui com a gente, né, Eliel? É muito simpático, é muito simples, humilde, solícito, tá? Ele aceitou conversar assim, de boa mesmo com a gente. Daqui a pouco a gente vai jantar. É? Uh-huh. E, então eu gostaria que você deixasse uma mensagem para as pessoas. Para os trompetistas brasileiros. Aos trompetistas brasileiros, yes. Bueno, o primeiro é que obrigado a toda a xente como Clovis, como el que me está desaxudando aquí tanto, e bueno, non os podo conocer uno a uno a todos os trompetistas brasileiros, o sea que por este vídeo e por el daros
as gracias por deixarme estar e interpretar o concierto de Sandoval aquí neste país. Eu acho que é importante tamén este tipo de entrevistas, porque al final todos somos amigos trompetistas, e estas entrevistas fais que o Rubén Simeón, quen sexa, estén máis cercano, porque al final somos todos iguales, somos trompetistas que estudiamos para chegar o máximo lejos que podamos, e somos todos iguales. Yo os quiero dar las gracias de verdad, y bueno, por mi parte os animo a que estudiades todos, porque a verdade é que é un mundo moi bonito, o mundo da trompeta. Si estudiades, todo vai chegar no mundo da trompeta, e de verdade que dar concertos por todo o mundo, ou simplemente tocar unha orquesta, ou dar aulas nun conservatorio, é uno dos traballos máis bonitos que pode haber, si realmente te gusta a trompeta. Así que o animo a que estudiades. É o importante da trompeta estudiar moito, sobre todo. Hai moitas facetas, pero o meu resumen é traballar moito e facer da trompeta a prioridade número uno. Muito obrigado. Listo. Listo. Obrigado.